E agora que comeza o Mundial de Fútbol, bueno, vos que lles gusta a música, a ver se teñen unha alternativa musical en directo esta fin de semana. Non todo é fútbol na vida do home, sobre todo na vida do home ou da muller, melómanos. Fernando Sampedro, todos os xoves aquí en Radio Culleredo, nos fala no nome do rock and roll desa axenda musical roqueira. Que tal? Moi bo día. Moi bo día. Pois sí, aos que nos gusta o fútbol e a música, pois hai que intentar compaxinar, que todo é perfectamente compatible, hai Sí, tempo sí, para todo. creo que sí, Home, pois mira, hoxe, sin ir máis lonxe, pois un México, Sudáfrica, pois a priori non é moi interesante, ou non, non sei. moito non. Claro, Para nós. Claro, os mexicanos e os sudafricanos, pues, por suposto que sí, pero a ver, si tiveramos hoxe, que podemos ter un concerto previsto para ir, ou estábamos aí dubidando, pois, hoxe, por exemplo, pois que gañaría a música, non? Que algún día poida gañar o fútbol, bueno, pois se entende, por suposto que sí. Pero non, igual co longo da tempada, pois se xoga o teu equipo, sexa o Madrid, o Deportivo, o que sexa. Pero hai máis equipos máis aló do Deportivo? Sí, e millores incluso, Bueno, vamos a cinguirnos a música a ver se acabamos mal, Bueno, contanos un pouco como está a xenda musical roqueira. Bueno, pues hai cousiñas estes días, cousiñas e cousazas. Xa antes de que empece xa a semana que ven, que dentro dunha semana mismo, arranca o primeiro gran festival, bueno, de Galicia, o máis grande de Galicia, que xunto con Resurrection, que te dá o son do camiño, por infraestructuras e por cartel, arranca o xoves que ven. Pero bueno, xa falaremos a semana que ven de que nos depara este ano pre-Xacobeo, o son do camiño, porque, bueno, como sempre, hai cousiñas curiosas. Pero, de momento, esta semana, pois temos un plato fortísimo, dous platos, tres incluso, que seleccionei eu, non tan gordos, pero igual ou máis interesantes, e máis moi diferentes. Arrancamos. Veña. Hoxe quero mencionar, aínda que, bueno, é a excepción que confirma a regla, non? Non solemos falar moito aquí, prácticamente nada de bandas de versión, pero xusto me parece de rigor e obligación que hoxe felicitar a Exit, a banda residente do Mardi Gras, que hoxe cumpre 17 anos como banda residente do Mardi Gras, precisamente. Bueno, é todo un logro, a verdade, porque para unha banda de versiones é prácticamente cos mesmos membros, creo que só cambiaron un ou dous neste tempo, pero bueno, sigue o cantante Tom Eirín e o guitarra Miguel Suárez, que tamén guitarrista e compositor, aí de cancións orixinais ao frente de Grisi Belli, estupenda banda coruñesa, do millorciño que temos agora na cidade, en Galicia, en España, porque non, decilo. Bueno, pois Exit cumpren hoxe 17 anos e o celebran un concerto especial, no que haberá pinchos e todo, na Mardi Gras. Creo que quedan as últimas entradas disponibles, así que se queredes asistir a un concerto, tomar unhos pinchos de paso e celebrar con esa banda residente, que seguro que todos vimos nalgúnha ocasión ao longo destes 17 anos, pois pode ser unha boa festa de juernes, non? Así que me parece aínda que se echa unha banda de versión, bueno, pois todos o pasamos ben escoitando e coreando cancións de ayer, hoy y siempre, non? Bueno, eso hoxe así para etapa prólogo, non? Felicidades a Exit e felicidades ao Mardi Gras. E bueno, logo xa o sábado temos dúas propostas, unha moi grande e outra moi pequeniña. Unha moi grande, a ver, ao mellor mexo fora de texto, pero imagino que é a que se foi a Santiago, que iba a ser na Coruña, non? Exacto. El último de la fila se reunieron, se ofreceron os primeiros concertos desta nova xira de reunión, unha das bandas máis desexadas, máis queridas, non, do panorama do pop rock español, unha estupenda banda, as cousas como son, excepcional cantante, Manolo García, gran letrista, bueno, calquer eloxio se queda corto para definir al último de la fila e a súa importancia e relevancia dentro da música española, non?
bueno, pois, sí, como dice, efectivamente, fai un ano xa máis ou menos que se confirmou este concerto, que se iba a celebrar inicialmente no Estadio da Riazor, aquí na Coruña, pero debido a que fai un par de meses, cando a incertidumbre se apoderaba do Concello e do Deportivo, que si ascendería, non ascendería, que si xogaría playoff, que si, claro, xogaba playoff, pois lle podía tocar xogar aquí. Bueno, era entón en aras de esa previsión, os promotores, lóxicamente, porque ante tanta traba que lles estarían poñendo, os podo entender perfectamente, decidiron trasladar o concerto ao Monte do Gozo en Santiago, que é finalmente onde se vai celebrar este sábado, non? Bueno, a banda está Eu o que non entendo en por que non había outras alternativas dentro da Coruña. Se moitas veces se porque utiliza... non hai un recinto tan grande. Pero o Porto, pois esa esplanada do Porto, por exemplo, non alberga... Sí, pero non alberga tanta xente que a ver, en Riazor podían vender 30.000 entradas, no Monte de Gozo poden ser aínda máis. É onde tocou Prince e Madonna, xa hai moitos anos, na polideportiva do Colexo... No, Madonna tocou en Vigo. Pero Prince sí, certo. Pero Prince estivera na Coruña no Santa María del Mar. Sí, no Colexo Santa María del Mar. Home, aí non sei, isto é un recinto privado. Non sei se os jesuítas estarán agora pola labor, pero... No seu día cederon. Son os jesuítas, non? Os que levan en Santa María del Mar. Sí, no seu día chocara, pero bueno... Sí, a verdade é que se aceptaron no seu día con Prince el último de la fila, que é máis correcto, máis para todos os públicos, diría que Prince, que sempre tuvo pues, certas connotacións sexuais, non? Pois con máis motivos, non sei. A conclusión é que é tontería especular porque non sabemos a ciencia cierta a razón, pero a mí pareceme así, falando mal e pronto, unha cagada do Concello da Coruña, perder este concerto que finalmente o levaran a Santiago, que beneficiará a algunha xente que se echa en Santiago, pero a moitos outros lles perxudicará. De feito, hai xente que perdeu o concerto porque non pode desplazarse. Viña precisamente en La Voz outro día un artículo. Bueno, en todo caso, a última fila van a tocar en Santiago, non van tocar aquí, e é unha das alternativas desta fin de semana. Pois sí. O que decía o pasa que non hai entradas, entendo eu, non hai ninguna, non? Sí, todavía hai que... A ver, ti no Monte do Gozo podes meter a xente que queiras, porque empezan a tirar para arriba e ali cabe a 100.000 persoas, que me apuras. Claro, igual os de arriba de todo non ven moito, pero mellor dito, non ven nada. Pero por metelas, podes metelas ali, que ali hai monte para aburrir, Bueno, tamén é unha boa noticia para os que ao mellor pois aínda queren ir. Sí, non son baratas, son entradas que andan sobre os 80 euros, que agora, pois un pouquiño tamén os concertos lles pasa como fútbol, non? Son un pouco un artigo de luxo. Tendo en conta o que se paga por ver algún artista que, con todo o respeto, a mí non me gusta e non me parece que merezca pagar pois 100, 200 euros, 80 euros por ver o último na fila, me parece non regalado, pero razonable. Paise hasta barato. Si nos teñimos a... Razonable, polo menos. Nos teñimos os méritos artísticos, é barato. Pero, bueno, mira, dentro de 15 días, bueno, máis, o 2 de xullo, está no Coliseo Tom Jones, e as entradas, pues, me comentaban onte que andaban entre 68 e 110 euros. E é un mito vivinte do... Un mito vivinte que eu vin non fai tantos anos, para 10 anos, 12, gratis en Santiago na Praza da Quintana. Sí. Así que, pero bueno, pues, que nunca o biche desa verdade que para a edad que ten, xa falaremos tamén del no seu momento, pero paga a pena, Sí, Tom Jones, un bozarrón, ademais. Exacto, igual que paga a pena ir ao último da fila. Pero, se non quere decir, é moi caro, non vos gusta el último da fila, eu vos propoño unha alternativa pequeniña de cultura de proximidade. Ademais, aquí no Concello de Cambre, o Concello veciño de Cambre, no Temple, para ser máis exacto, no Bar Setiembre, donde empeza a Barcala, a carretera que leva hacia Barcala e hacia Cambre, por exemplo, ¿no? Ali está o Bar Setiembre, un bar que non leva
leva moito tempo en activo, un par de aniños, creo, exactamente, pero que fai así concertiños pequenos, e imos ter este sábado a Oso, que quen é Oso? Pois Oso é Roberto Espinosa, o que foi cantante, bueno, un home que músico infravalorado dentro do panorama musical español, leva 40 anos de carreira xa. A min parece un dos mellores cantantes que houbo e que hai neste país. Despois de estar en proxectos como Tundra, unha banda de metal, nos 80, nos 90 estivo en outra banda que gravaron un par de discos que se chamaba Proyecto de Ley, todavía en León, porque ele é natural de León. Hai unha banda de pop rock moi ochenteira, primeiros 90, pouco pois o estilo de Tango, por exemplo. E logo xa nos 2000 formou xunto a Alberto Cereijo, o guitarrista dos Suaves, o proxecto Eco, que gravaron 2 discos, e agora, nesta nova década, se reinventa de novo Roberto Espinosa, e por fin, digamos que baixo este alias de Oso, grava o seu primeiro disco en solitario, que se acaba de publicar, La vida salvaje, leva por título, bueno, un pop rock de autor, nada que ver cos cantautistas pesados habituales. Cantautistas, gustoume o concepto, o termo, o vocablo, o palabro, diría eu. Exacto. Bueno, pois que non se me ofenda ningún colectivo, por favor, No, por favor. Non deixa de ser unha broma. Hacia eses cantautores pesados que acompañados dunha guitarriña de pau, pois se dedican a contarnos as súas penas, o mal que lles vai na vida, e reflexionar sobre temas sociais. Non, pois o de Oso, Roberto Espinosa, non é o caso. Canciones cancións de pop rock moi ben arregladas, moi ben interpretadas, aquí vamos a escoitar agora nun simples para despedir o programa, La vida salvaje, e bueno, un pop rock de toda a vida, con influencias do ahora americano, deste sonido moi tan costa oeste californiano, non? Bueno, pois no Bar Setiembre, este sábado, pola noite, competindo co último de la fila, pois temos aquí un pedaciño de outro tipo de cultura alonxada das masas, non? Para pouquinha xente, íntimo e personal, que poderemos disfrutar tamén os que non vayamos o último de la fila. Eu non vou en protesta por haberlo levado para Santiago, o digo así de claro, é a miña particular maneira de protestar. É que non sirve para nada e a ninguén lle importa. Eu non ia ir, o dixen varias veces, que a mí me encanta Manolo García el último da fila, non iba a ir porque, aparte de gastarme 80 ou 100 euros para non velo, para velo dende 200 metros, eu se o pudiera ver como no Filloa, así, pegadiño, pois pagaba 300 euros, pero... Bueno, entón o teu concerto é o de Oso, no Bar Setiembre. Claro, unha cousa, me gustan máis os concertos así, porque para ver a Manolo García non velo, ademais agora con miña idade vexo peor, imagínate. No, pois te digo unha cousa, a todos os ointes, Manolo García é un excepcional cantante, pero é que Roberto Espinosa non se queda moi atrás, Pois hai que darlle unha oportunidade, o que non quere ir a Santiago, pois xa sabe. O digo en serio. E bueno, pois aí están esas propostas. E xa o domingo, se queremos xa desquitarnos para empezar a semana a tope, pois damos unha volta hasta Vigo para ver a Cripta e os nosos Blood Hunter, que presentaron o seu novo disco con Rocío Vázquez, alias Diva Satánica, ao frente no Playa Club, fai escasamente un par de meses, xunto a Perpetual. Bueno, pois Blood Hunter están agora acompañando na súa xira a banda brasileña, liderada por Fernanda Lira, unha cantante que, aínda que está facendo, xa 15 anos de trayectoria no metal, no thrash metal, para ser máis exactos, pasar de tocar no Resurrección Fest, tal, ela é ex-componente, ex-baixista e cantante de Nervosa. Bueno, pois Fernanda Lira, aparte de eso, que se dedica a cantar soul, o que diga que as cantantes de metal cultural, que porque cantan así, porque non saben cantar, bueno, eu lles remito a Fernanda Lira, cantante de Cripta, cantando soul, e verán do que é capaz. Así que
olliño con prexulgar sin escoitar antes. Bueno, Cripta é unha potente banda, este novo proxecto que xa leva desde o 2019-2020, a vez que saliu de Nervosa, pois formou esta banda, Cripta, xunto con a que era tamén batería de Nervosa, Luana D'Ameto, e afincada en Brasil, pois convertíndose xunto a Nervosa nas heredeiras de Sepultura, non? Que sempre foi a banda estandarte do thrash brasileño, e isto, bueno, moi afamados aquí en España, que agora están precisamente de xira de despedida. Eu sempre pensei que eran españois. No, son brasileños. Sei, pero eu sempre pensei durante moitos anos que eran españois. E bueno, pois aí teremos unha boa ocasión para dar un paseíño hasta Vigo, na sala, bueno, non a Vigo exactamente, a Mos, está pegadiño a Vigo, na sala Rebullón, unha excelente sala, pois teremos esa noite de metal, de thrash metal, de metal extremo, con dous bons exemplos. Sabes que poucas veces falo así de metal extremo, salvo que a ocasión o mereza, porque hai concertos de metal todas as semanas nas diferentes salas, pero é profundo seleccionar os máis recomendables, non? En este caso, pois, este concerto de Bloodhunter, os coruñeses Bloodhunter, máis que unha banda integramente femenina, pois a sala Rebullón de Mos pareceme nese aspecto máis interesante do mes para os aficionados do metal. Así que, bueno, pois temos uns días completiños. Pois sí que temos. Decías antes, falabas de Oso, a Roberto Espinosa deixarlle pois esa, os que non queiran ir al último da fila, pois ir ata Cambria e pretiño e ver ese concerto, como me gustan a mí, moi cerquiña. E va a cantar algunha canción que podemos ao mellor poñer para rematar o programa, non? Claro que sí, home. O fácil sería poñer o último de la fila, non sería o fácil e o previsible, pero aquí intentamos huir de... É igual que o poño despois, Bueno, a ver, bueno, vale. Antes ou despois. Primeiro entonces, deixemos soar esta canción que dá título a este de Oso, xa digo, recén publicado, que, bueno, escoitade ben a letra, centrádemos na música tamén, xa veredes como é unha canción que interesante, con cousas que decir, que, bueno, evidentemente, pois sonará este sábado, recordo, unha vez máis, no Bar Septiembre de Cambria, a partir desde a noite, máis ou menos, pois aí estaremos disfrutando de unha velada íntima e tranquila, con moi boa música ao cargo dun excepcional cantante, non? Como é Oso, Roberto Espinosa, no Bar Septiembre de Cambria. Que esperemos que imos animar tamén a este bar a que faga máis cousiñas, así máis a menudo. Claro, que as salas e os locais, pois en xeral, pois que podan, claro, necesitan ver que lles é rendible, que non perden cartos, pero claro, que se animen e non teñan medo, non? Exacto. Además, de acceso gratuito, ou seja que, pois, un sitio estupendo para ir a tomarse algo sábado pola noite. Pois claro que sí, e disfrutar dunha velada musical. Fernando, como sempre, grazas por darnos esta guía e por facernos un poquinho felices aos que van aos concertos. Pois de eso se trata, que todos sexamos felices e disfrutemos da música, cada unha a súa maneira e co seu gusto. Pois a semana que ven falamos. Grazas. Claro que sí. Unha aperta.